¿Sabía usted que cada vez hay más sin techo en las calles de Ourense? ¿Sabía usted que el comedor social de Cáritas ha tenido que organizar turnos porque cada vez hay más usuarios? ¿Sabía usted que el alto precio de la vivienda empuja a la gente a la pobreza? ¿Sabía usted que cada vez hay más gallegos y ourensanos con sueldo y trabajo al borde de la exclusión? ¿Sabía usted que Cáritas Ourense está en números rojos por el aumento de usuarios? ¿Está dejando el concello de Ourense sola a Cáritas en la lucha contra la pobreza en la ciudad? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2609 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana de España y del mundo de la mano de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: la UCO concluye que Leire Díez urdió una red para proteger a Sánchez. Sostiene que Cerdán, entonces secretario de organización, puso al PSOE al servicio de la trama y que dos empleadas del partido gestionaban en Ferraz gastos logísticos del operativo. Otra noticia revela que Cáritas Ourense entra en números rojos ante el aumento de usuarios. Alerta de que tendrá que recortar servicios si no logra más ingresos. Nos ofrecieron formación y mi esposo ya firmó un contrato laboral, dice Merimar Correa, beneficiaria venezolana del programa de acogida de la entidad. Otro titular es para el presidente del Arenteiro, Argimiro Marnotes, que se va del club dejándolo en quiebra con una deuda de 1,7 millones. La foto es para el vuelco de un camión con cerdos en Sandiás. 137 puercos se recuperaron y 43 murieron. El conductor resultó herido leve. Para analizar este y otros asuntos contamos hoy en nuestro programa con presidente da Asociación Agromadas, Manuel Herminio Iglesias. Benvido, Manuel. Hola. Y tamén contamos hoxe en formato reducido co economista e colaborador de la región, Luis Carlos de la Peña. Benvido, Luis. Gracias, bo día, Xaime. Sin más demora, arrancamos con el primer gran tema del día. Cada vez más personas llamadas sin techo piden limosna o pernoctan en los parques y portales de la ciudad. Es una de las conclusiones del balance correspondiente a 2025 presentado ayer por Cáritas Ourense, entidad social que auxilió a 7.843 usuarios durante el año pasado. Cada vez más personas utilizan de forma presencial el comedor social, que tuvo que organizar turnos para atender a más de 1 millar de ellas. Ambos datos reflejan un aumento de la marginalidad severa en Ourense. Cada vez más personas también no pueden pagar el alquiler, lo que ha convertido el alto precio de la vivienda en un factor de exclusión. Cada vez más personas con sueldo y trabajo acuden a la entidad a ducharse o a lavar la ropa porque viven a un paso de la exclusión. Este nuevo rostro de la pobreza, ojo, afecta, según la entidad, al 43,8% de gallegos bajo el epígrafe de integración precaria. Todo ello mientras la labor del concello deja mucho que desear. El pasado sábado la región publicaba que el gobierno municipal aún debía al comedor de Cáritas 280.000 euros correspondientes
a 2025. El caso es que la entidad presentó pérdidas de más de 122.000 euros por el aumento de usuarios además que, según el propio colectivo social perteneciente a la Iglesia, requieren cada vez intervenciones más prolongadas. Podemos tirar un año o podemos tirar 2 de reservas, pero no mucho más, dijo ayer la directora de Cáritas, María Tavares, que también alertó de un descenso de donaciones. Así las cosas, pues abrimos el debate con nuestros contertulios, atendiendo un poco a las preguntas del inicio sobre la pobreza en Ourense y también sobre si estamos dejando sola a Cáritas en la lucha contra la pobreza en Ourense. Manuel Herminio. Bueno, é un tema bastante complexo porque camiñamos nunha sociedade que vai moito depresa, moi rápido, e que a veces perde partes de sesgos que tiña antes de sensibilidade social, non? E aí entrarían o que serían as institucións públicas para compensar ese apartado que falta, non? Que sucede? Que tamén nos encontramos que o Concello, neste caso o Concello de Ourense, pois que debe unha cantidad importante de cuartos e que non dá pagado, o sea, que non ten esa sensibilidade que tira que debera manter como entidade pública para buscar un equilibrio na sociedade. Eu comprendo que na sociedade tamén sempre hai un sector mínimo que se podía relacionarse cos ocupas de xente inadaptada, pero estes días, cando a veces vou pola cidade e polo casco vello, vexo que hai varios puntos onde se van recoller alimentos, onde vai personas que están en situación precaria, e tamén percibo que hai muchísimos emigrantes que están á espera dos departamentos de Cáritas onde están parroquiales concretamente, da parroquia de Santo Domingo. Están esperando para que lle den o pan, banca bolsa co paquete para buscar e levar. O sea, é un problema serio que se plantexa nunha sociedade que, por un lado, non é que sea opulenta, pero sí que vive cómodamente, de falta de sensibilidade e tamén por unha parte de sensibilidade, falta de sensibilidade por as administracións que neste caso non cumplen o seu cometido cando a veces se dilapidan cuartos en outras cousas porque ao mellor 200.000 euros ao ano ao Concello de Ourense non lle significan casi nada e, sin embargo, para moita xente os quitan dun agobio permanente. Esta é unha situación que me dá a sensación que se está agravando e que, en certa medida, está aumentando a insensibilidade social. Luís. Sí, hombre, sin entrar no detalle das cifras que posiblemente requerirían, en máis dun caso, alguna aclaración, a mí o que me chama a atención é que estamos a vivir un momento, ademais a región informa, non sei se hoxe ou onte, daba o dato de que os empregos creados ou o desemprego que neste momento se contabiliza é o mínimo histórico que temos na cidade e na provincia, o cual conlévase moi mal con esta situación que estás a relatar, non? E claro, é moi significativo que citaras que hai xente con emprego, o sea, traballando, e que aínda así necesita acudir aos servicios sociais para recibir algún tipo de axudas, non? A precariedade laboral, os baixos salarios, son hoxe unha realidade que mantén a xente ocupada, pero que non lle permite vivir con dignidade. E isto é un fenómeno que se detecta non só en Ourense, sino que é xeral o mundo occidental, por desgracia, non? Empeza a haber algún movimento tamén empresarial que está a reclamar que este tipo de problemas, como é o caso da vivenda, só se poderá solucionar se os soldos aumentan. Isto é o que temos que plantexar, o que non podemos vivir é a paradoxa de que a xente non lle chegue cos soldos e que as empresas non só do IBEX estén dando beneficios históricos. Por lo tanto, ou reequilibramos isto, e isto se fai dende a política, ou isto va moi mal, porque que vamos a unha sociedade dual, onde a riqueza está se acumulando cada vez en menos manos e a maioría da xente non chega. Moitas veces, pois, esta realidade que é penosa, que coincide, ademais,
con datos de Cáritas, do Banco de Alimentos, e insisto, non só de Ourense, onde hai menos entregas de alimentos, por lo tanto as existencias están descendendo, e onde hai outro tipo de servicios sociais, como son os públicos, onde apenas falamos de elo. Es que non se fala, eu, por exemplo, a estas alturas, non sei se Ourense ten algún albergue municipal para acoller aos sin techo. Non o sei que en Vigo hai varios, e que fanse políticas moi activas neste sentido, e aínda así non se acaba de solucionar o problema. En Ourense non o sei que estamos a crear un problema de inseguridade ciudadana co tema da ocupación, que a mí me parece que é un discurso falso e moi interesado, e non vamos a raíz do problema, que é que non somos capaces de atender a aqueles sectores que necesitan axuda. Os estamos deixando abandonados. E iso, lóxicamente, xenera efectos perversos indeseables. Pero hai que atacar o problema, non escurrirlo, nin dirixilo con obxectivos a veces políticos a outro tipo de cuestións. Manuel, dá a sensación de que a vivenda ou o alto precio da vivenda, en moitos casos, a falta tamén de oferta de vivenda. O problema da vivenda é un problema bastante grave, moi grave, diría eu, neste momento. Porque nos encontramos cada día con máis familias que viven dun traballo que a veces é precario, mal pagado, ou que non chega para sustento e que ten que aparte ter vivienda. Non é como aquele tipo de personas que antes éramos da parte agraria, que tiñamos unha casa con un pequeno terreno e máis íbamos ao traballo e complementábamos un montón de cousas na aldea ou nese tipo de cuestión. Non. Pero ahora tamén hai unha cuestión que me chama a atención, porque hai dúas visións no país que están chocando no aspecto político para entender a vida social. Por unha parte, a dereita máis tradicional reclama que todo está en el libre mercado, e por outra parte está a outra parte que pretende ser un pouco intervencionista, non? Que sucede? Se o goberno central fai cosa de uns meses ou uns 6 ou 7 meses, non, aportou unha cantidade de miles de millóns de euros ás comunidades autónomas para tema de vivienda, bueno, supoño que eso en principio había que traducilo en compra de terreno ou buscar para que os constructores, cando se faga vivienda pública, ou como a competencia da vivienda está dividida en 3 apartados, o sea, goberno central, comunidade autónoma e ayuntamiento, enténdese que o ayuntamiento ten que ofertar terreno público gratis para que haya vivienda de tipo social e que estas sean a un precio moi asequible. Pois non se fai nada de nada. Non hai nada de oferta. Por exemplo, o Concello de Ourense oferta algo de vivienda pública, de terreno para facer vivienda pública. Non oferta nada. E así hai muchísimos máis concellos, moitas comunidades autónomas, non? Mientras ese campo este dividido en eses 3 sectores, vai ser moi difícil porque hai unha forza política que dice que está no que dixen antes, no libre mercado. E o libre mercado a veces comportas un pouco tiranamente, porque todo o mundo quere ganar cuartos e o que non o ten, pois que, como se dice vulgarmente, que o sache, que o busque, non como sea, non? E esa é unha situación bastante complicada de solventar. De solventar, sobre todo nas grandes ciudades, porque a xente vive dun traballo e non ten outro tipo de complemento por ningún sitio. O mellor nas zonas máis rurales, incluso nas zonas máis rurales, ou aquí en Galicia, concretamente, donde o minifundio é moi abundante, se convertiu nun elemento que é sustento de pequenas, de parte de familias, cousa que en outros sitios non hai esa posibilidad. Eu creo que o que necesitamos é un novo contrato social, o sea, debe existir un novo acordo entre a parte laboral e a parte empresarial. Debe haber un compromiso. Antes, fai unhas décadas, ti entrabas a traballar en unha empresa e tiñas un horizonte vital para toda a vida, prácticamente. E cambiar de empresas estaba mal visto. Hoxe os xóvenes entran nunha empresa e o ano, 2 anos están pensando en cambiar por mellorar a situación económica e as empresas tamén un pouco xogan a esta transitoriedade, a renovar plantillas, a contratos cortos e tal. Eu creo que hai que cambiar un pouco os valores. Eso é un novo contrato social, hai que comprometerse máis coas cousas. O empregado coa empresa
pero tamén o empresario co traballador. Isto por unha banda. E por outra, con respecto á vivenda, eu creo que os concellos estánse pondo de perfil nesta cuestións. Creo que se filtrou interesadamente dende moitos lados o problema da vivenda identificado coa ocupación, de que se tides un piso en alquiler corres un risco moi elevado de que che vai entrar alguén non che vai pagar a renta dentro do primeiro mes e que vais a ter un problema e que non vais a poder sacar despois a xente do piso. E todo isto calou na xente, moito máis no medio rural ou nas pequenas vilas, onde a xente funciona con códigos máis temerosos, por decirlo así. Eu creo que os concellos tiñan que dar garantías aos propietarios. Son prácticas que existen en outras partes, por lo tanto non hai que inventar nada, sino simplemente identificar un parque de vivendas en aluguer na localidade e que o Concello de algún modo, apoiándose na Xunta, poda garantir as rentas, poda garantir avales, poda funcionar con ese parque de vivendas, de cando se vai un inquilino, pois se busca outro, en fin, algo que permita unha intermediación entre a inseguridade e o medo que vive o propietario, pero tamén que facilite a quen busca unha vivenda que atope unhas condicións dignas, non draconianas, para facerse con unha vivenda, máxime nunha provincia que se algo temos é vivenda desocupada. Chama a atención ese dato, a cantidade de vivendas baleiras que hai na cidade de Ourense, pero sobre todo no rural, vivendas ademais, pero aí ao lado, en Barra de Miño, quero decir, non hai que ir tampouco... E na cidade. En a cidade. Moitas veces que vas camiñando, dando unha voltiña polos alrededores da cidade, vivendas que se están caendo, pero caendo absolutamente. Bloques de vivendas coas presiones baixadas, todo ano. Cantidade de vivendas... É dicir, e há 1 kilómetro, 2 kilómetros, 3, 4, 5 kilómetros, estamos falando de zonas tensionadas. É dicir, como é posible? Hai que intervenir en todo isto. Nas casas, nas vivendas de persianas baixadas todo ano, hai que intervir no casco histórico, que non pode ser ter o casco histórico cheo de pintadas, cheo de ruínas, cando eso é un foco de atracción, pois efectivamente de toda a marginalidade do mundo. É que se ti tes as vivendas, os bloques, as rúas arregladas e limpas, o cidadano evita ensuciar aquelo, procura mantelo tamén limpio. Ahora, se o exemplo que recibe o cidadán é de abandono e de desleixo, pois normalmente vamos a caer todos na práctica de seguir ensuciando aquelo. Entón, Ourense hoxe está deixado da man de Dios, efectivamente, por la desgracia dun goberno que non se ocupa deste tipo de cuestións, pero é unha práctica habitual de décadas en toda a provincia. Hai moi poucos exemplos na provincia, e pasan as décadas e siguen sin proliferar eses exemplos, donde non ves que haxa unha acción pública decidida para cambiar as cousas. Vamos a ver, evidentemente non hai acción pública, o Concello non está metido, pero tamén me digo unha cousa, a ciudadanía reclama algo, porque parece que este debate solamente de debate de quen anda buscando unha vivienda non en contra, pero como problema fundamental, a ciudadanía no seu contexto reclama algo, exixe algo aos poderes públicos, pois a mí dá má sensación de que non. E depois tamén outra cuestión máis, na zona de Mariña Mansa, vou poñer Mariña Mansa por exemplo, porque é a zona que máis transito, hai cantidad de pisos vacíos, pero claro, son pisos, moitos deles que se fixeron en épocas moi anteriores, que non reúnen as condicións, por exemplo, hasta non fai moitos anos, dun cuarto para arriba, moitos pisos non teñen nin ascensor, nin posibilidade de colocalo. O sea, son un montón de problemas que confluyen, pero sí, eu coincido con Carlos de que as sociedades que son máis equilibradas funcionan mellor. E entonces aquí está habendo un desequilibrio moi grande que está creando unha bolsa de marginalidade. E esa bolsa de marginalidade pode leválo a radicalizarse, claro, porque non ten posibilidades de vivir. Entonces, que sucede? Que as administracións teñen que ter esa capacidade de sensibilidade. Pero aí choca ca filosofía política. Que pasa na política? Que hai dúas forzas políticas importantísimas neste país, que unha reclama que haya máis intervención e outra dice que non se debe intervir en absoluto en nada.
E esa goberna a maioría dos concellos e dos sitios, que non se debe intervir en nada, o sea, que todo que ten que ser o libre mercado. E iso é unha situación bastante difícil de equilibrar. Difícil de equilibrar, porque se o doble mercado, o libre mercado funciona por a oferta e a demanda, e funciona porque se eu podo ganar un pouco de máis de cuartos, por que non os vou a ganar? No, eu creo que estaremos de acordo en que o libre mercado non arranxa todos os problemas, claro, evidentemente. Do que estamos falando, pois, falta unha parte social. O mercado non lle interesa porque non acaba de ver negocio en atender a xente que non dispón de rentas, non? Cando decimos, que tamén surdiu aquí moitas veces, que Galicia, o Ourense é unha das provincias de España onde máis aforro se acumula, isto sempre o temos que acompañar, o que decir, bueno, pero ese aforro non queda no Ourense, están as cartillas de aforro ali apuntado, pero eses cartos van a investirse ali donde renta máis. Será na costa galega, ou será en Madrid, ou será en Marbella. Non, pero é o mesmo, é o mesmo. É que se non creamos as situacións para mobilizar capitais e atraer outros, pois isto é moi difícil. Temos casos, por exemplo, o casco vello de Vigo era unha ruína similar á de Ourense, pero a acción combinada do Concello e da Xunta de Galicia cambiou totalmente o casco vello de arriba a baixo, o casco vello vigués. Entón, aquí o que estamos separados, co plan Resurbe, co plan de protección do casco, é que todo está paralizado, va a uns ritmos que non... Bueno, e non quero falar... No, pero acaba de apuntar unha cosa que me chamou a atención muchísimo, é que estou de acordo. Os cartos que os forros de aquí invertense no outro lado. Bien, acordámonos do que eran as caixas de forros. Sí, claro. Que tiñan que ter a inversión nas provincias. Claro. Pasamos desapareceron, foron privatizadas, vendidas ou regaladas, como se queira chamar, cada un terá a súa opinión. E agora que pasa? Que onde van a invertir onde lle parece? Iso desapareceu. Que sucede? Que en todo o mundo está vendo un conglomerado que as grandes ciudades tiran moito máis e as pequenas van perdendo fuelle. Sí. Claro. Ahora, ese elemento estaba moi ben, o que sucedeu, bueno, porque por a mala xestión ou por o que fora, pero tiñen ese punto de invertir nas cidades. De feito, este polígono onde estamos agora foi unha obra da Caixa de Aforros naquele momento provincial de Ourense. Sí, claro. Bueno, pero o que está falando, Luís, é que os ourensáns teñen 8.000 millóns de euros no banco apalancados. Claro. 8.000 millóns digamos, de aforro neto, apalancado. Sí. É dicir, máis... paralizados, pero producindo noutros sitios. Producindo noutros sitios, pero é unha decisión digamos, do propio aforrador que o ten aí. É dicir, o aforrador ten a decisión de poñer a funcionar... Sí, pero vamos a ver. Sí, pregunto. No, pero antes había unhas caixas de aforros que, se tú tiñas os cuartos aí, elas tiñan unha obligación de invertir en esa provincia. Unha obra social, de realizar na provincia, claro. E invertir esa parte deses cuartos nesa provincia, o cual non xeraba ese desequilibrio. Sí, claro. Eso desapareceu hai 20 anos aproximadamente. Bueno, o que apareceu foi unha empresa china que se vai instalar entre Ferrol e As Pontes, falar de eso ahora. Con 2.300 empregos e unha produción de 120.000 vehículos ao ano. Eso sí que é un auténtico gordo da lotería. Quería falar de eso. É que como se acaba coa pobreza e con estas situacións que estamos a falar, é con traballo. E con bons postos de traballo e ben pagados. E o que temos claramente xa en Galicia é que o país leva dúas velocidades. E unha é a franxa litoral que vai de Ferrol a Tui e outra é o interior. E o interior está absolutamente abandonado. Perdón, Luís, se había un punto da franxa litoral que quedaba por amañar, era Ferrol. Ahora xa van a amañar. Pero en Ferrol estáse facendo un traballo, ahora vai vir esta planta de automóviles importantísima, pero xa estaba o renacemento da industria naval que ven polos contratos para a defensa vía Navantia, que eso xa lle deu un pulo a Ferrol Terra importante. Isto vai ser definitivo. Se xa tiñamos o polo de Estelantis en Vigo,
tiñamos o polo de Inditex na Coruña, co cambio radical que deu a Coruña e comarca, e agora o polo precisamente de Ferrol, que era o punto negro que quedaba ali, pois isto que vamos ter unha Galicia litoral de primeira división, no? Que se pode codear coas zonas máis desenvolvidas do país. Ahora, o que temos é o drama do interior, é que non só está despoboado e embellecido, sino que as rentas... Bueno, non toda, porque parte de Lugo de arriba está... da costa sí. Está moito mellor, da costa sí, pero hai que... E Lugo, dentro do que cabe, está mellor que Ourense. Sí, pero hai que seguir pensando que son territorios inmensos, eu sempre digo, tanto na provincia de Lugo como na provincia de Ourense, en cada unha delas caben as 3 provincias vascas. Sí, sí. Pero só temos 300.000 habitantes en cada unha delas. Sí, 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 entón, é verdade. Temos terreno para dar e tomar. Ahora, cando entramos nos plans de inversións estratégicas? Cando nos toca? Quen está traballando nesto? Porque eu non teño ninguna dúbida de que efectivamente o tema da planta china de automóvil para Ferrol foi un traballo do Goberno Central, 4 viaxes de Pedro Sánchez a China en 4 anos, e foi un traballo conxunto coa Xunta de Galicia, con Alfonso Rueda, seguro tamén que a Diputación. Non por nada, o presidente da Diputación coruñesa e o alcalde das Pontes, que tamén sale beneficiado deste asunto. Ahora, onde está a nosa Diputación? Onde está o PP provincial? Que non é por sinalar, pero é que é partido maioritario na provincia e que moveu os resortes desta provincia históricamente. Onde está? Había moitos opinadores que aqueles días criticaban que fora Pedro Sánchez a China, incluso Rueda que fora a China. Bueno, ahora xa sabemos en parte que pasou, que se xogou aí, non? Que se xogou aí, hai un dato concreto, o gigante chino vai invertir, vai a sentar no polo Ferrol As Pontes, cunha inversión importantísima, 2.300 empregos e 120.000 coches verdes que van salir o ano desa factoría, unha cousa impresionante. E Ourense? Pois Ourense, acórdaseme unha cousa que pasou aquí no Parque Tecnolóxico, cando era ministro o conselleiro Juan Fernández, que me contaron a mí unha reunión con Güell, exactamente, Ferrolano, que lle dixo, pero aquí presenten ustedes algo, hagan alguna propuesta. O sea, querese decir que as forzas vivas chamadas desta cidade non presentaban proxectos nin facían propostas. E outro día denunciaba unha forza política en Santiago que de todos os proxectos que presentaban só viña un Ourense, que era pequeno e que os demais van todos para a zona norte de Lugo e toda a franxa do mar. Que pasa aí? Bueno, pois que os dirixentes políticos tamén teñen que ter unha visión importante. Eu agora vou dicir unha cousa que a mellor pode sonar mal en algún momento. Cando foi que David Ferrer Garrido, falangista, que eu non comparto ese punto de vista, non? Decidiron facer o polígono industrial, foi, digamos, que ora, a vista de páxaro moito máis para atrás, mirando, foi a gran estrategia da provincia de Ourense. Porque daquelas non había nin polígono nin cosa parecida. Bueno, pero ora, últimamente, cando foi do goberno bipartito da Xunta, decidiuse de que facendo máis terreno aquí, o todo ese terreno que se comprou no Val da Rabeda, que está pagado, que é propiedade da Xunta xa, sin máis, era que a idea de ofertar terreno público moi económico para que as industrias que xa en Porriño non teñen moito terreno se viñan para aquí, non? Todo eso quedou morto, nadie máis se preocupou deso, non se fixo nunca máis nada. Pois é un terreno que é propiedade da Xunta, que está pagado. Hai muchísimos millóns de metros aí. E, sin embargo, nadie levanta voz para nada. Nin a oposición, nin o goberno. É increíble. Si non ofertas nada, que está pasando en Portugal? Que están ofertando terreno para as empresas gratis. Coño, pois habrá que facer algo parecido aquí, non? Se compras terreno público, o que dicía antes da vivenda, se compras terreno público e ofertas aos empresarios terreno público para poder facer viviendas e xa non teñen que pagar o solar, esa vivenda socialmente vai ser moito máis barata que outras. Pois isto é o que hai que facer, iniciativa política. E aí ten razón, Carlos,
hai unha maioría aplastante na provincia que goberna casi 80 concellos ou por aí, e que non se lle ve outra cousa máis que hai un detalle moi curioso. Fanse parques infantiles, ora xogos para os nenos onde xa non hai nenos. É que, Manuel, perdona que te interrumpa, é que o tema do PP, non porque sea o PP, é que é o partido hexemónico na provincia históricamente, por lo tanto, ten unhas responsabilidades e é a quen debemos exixir en primeiro lugar as responsabilidades. Eu creo que o PP provincial ten un problema, é que mete dentro da bolsa das actuacións provinciais o que é a cidade de Ourense. E Ourense, como capital provincial e que aglutina un tercio da población, ten que ter unha estrategia propia. Claro, non ten. Non pode seguir sendo tratada como se fora Allariz, ou como se fora Xinzo, ou como se fora Tauadela. O sea, o problema de Ourense non é de lavadeiros, non é de facer camiños e tal. É outra cousa, é de estrategia de urbe. E quen está pensando nesos termos? No PP eu non escoito unha sola voz. É Luís Menor, o alcalde de Pereiro de Aguiar, presidente da Diputación Circunstancial, quen fala por Ourense políticamente cando non manexa as claves da cidade de Ourense. Ourense necesita claves propias de cidade, de capital. Quen está interpretando isto? Eu no PP non escoito voz. Jacome tampouco. Non as escoito, non, Jacome non. Pero no PSOE tampouco. Están pedindo ahora que se rehabilite a casa de baños, a incendiada. Pero para qué? Con que modelo? Que se pretende? É rehabilitar por rehabilitar para ter un edificio outra vez feito como é a Plaza do Mercado e que aí sigue pechado? O que necesitamos son estrategias. Pero eu non vexo ninguén que este impulsando estrategia. Vamos a ver, tanta é a falta de estrategia que ni sequera a piscina das Burgas ten agua. Bueno, é que todo así. E leva xa 2 anos e pico. Esa piscina fixose hai 20 anos. Manuel, 1 minuto 25 segundos fora do tempo, unha pequena conclusión a todo isto que estamos empezamos a falar por Cáritas, polo índice da pobreza e acabamos falando de que non temos ou de que Ourense non está entre os grandes candidatos para percibir grandes, digamos, industrias. A conclusión é moi sencilla. Ourense non está e de momento creo que vai seguir sin estar, porque veñen tempos por ano que ven son as municipales e todo o que se ve vese a falta dun liderazgo importantísimo que tire por a provincia, que teña unha capacidade de visión máis amplia, que sea de reparar unha rúa ou de poñer un bache ou un banco. Ten que ter unha visión moito máis global e non se ve de momento, non se albisca nada novo. E creo que vamos a seguir nunha situación tremendamente, como dicen algúns por aí, Ourense no sol por Ourense morrendo lentamente. Sí. Luís. Eu creo que as eleccións municipais son unha oportunidade. Son unha oportunidade de que os partidos que se van presentar á liza diseñen unha estrategia local, que se sacudan o control provincial que existe tanto no PSOE como no PP, e dibuixen unha estrategia local. Necesitamos liderazgos locais para sacudirnos a deriva na que a situación política xeral e particularmente o goberno de Xácome está levando a esta cidade. Pois con esta reflexión de Luís Carlos de la Peña pechamos hoxe en Portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia, na web de la región, laregion.es. Agardolles aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.